Penso que as miñas netas, se as teño, podan ver unha sociedade igualitaria todavía. Pero bueno, sí que será mellor que a nosa. Que fixeran o que creíran elas convintes, que se puideran adicar ao que elas lles gustara. O ideal é que cando un traballa, que lle guste o que fai, que, bueno, que a situación co entorno sea pois adecuada. Cuando se trabaja con creatividad, el trabajo pasa a ser una diversión y te hace mucho más feliz. Si puedes conseguir beneficios económicos por algo que te hace feliz, ¿qué más puedes ambicionar? Se non temos unha capacidade física pa poder realizar un traballo que exixa forza, vamos a ter maña, vamos a ser capaces de levar adiante o traballo. Eso está claro. Se temos gañas e queremos ese traballo, eu diría que o empresario ten que contratar á muller. El progreso y el desarrollo está altamente condicionado por la evolución de la mujer en el trabajo y es algo a lo que no se puede renunciar. Yo creo que al día de hoy la mayoría de los hombres lo comparten. E sempre os meus pais sempre me animaron a estudiar, a facer a carreira, e cando eu estaba un pouco baixa, sempre me animaron moitísimo. Gracias a eles son arquitecta, eu creo. Nós temos que cuidar de nós mesmas e tampouco podemos amargarnos. Temos que pensar en positivo, reivindicar a nosa dignidade. Temos a xeración de mulleres mellor preparadas da historia. Temos en Galicia ao 57% das universitarias, o 47% das doutoradas, o 40% das investigadoras e o 34% das posgraduadas en enxeñerías e tecnoloxías. Este avance imparable necesita da implantación real no mercado laboral e ir a esa situación ideal que non é outra que a igualdade de oportunidades entre homes e mulleres no mercado laboral. Ainda que cada día teñamos pequenos atrancos ou grandes atrancos como mulleres por non ver que esa igualdade se consigue, xa non nos, cada unha, senón en xeral, penso que volver esa vista atrás en estes 100 anos nos pode axudar a ver que non é igual e que, por lo tanto, cada día pode ser algo mellor, que todas podemos facer algo, e que, bueno, se trata de que disfrutemos dunha vida digna e, por lo tanto, en igualdade de condicións e que todas podemos facer algo e non pensar que estamos ante un sono fracasado. As trabas que se hoxe en día podemos decir que existe algunha, que non existan, que rematen. ¿Estás contenta con lo que haces? ¿Te produce satisfacción? Sigue así. Estás en el camino correcto. No te dejes llevar por prejuicios de inferioridad de la mujer, que no lo es. Las mujeres hemos demostrado que podemos realizar las mismas actividades y tareas que el hombre, por lo tanto, no te dejes llevar por los prejuicios culturales y, sobre todo, si el trabajo te satisface lo que estás haciendo, sigue así y, si es posible, sigue fijándote más retos y yendo en este camino. Que cando fas algo e que che gusta e que eres bo neso, pois da igual que seas home, que seas muller, eres unha persoa e lucha polo que queres e fai realidad. Simplemente eso. Se ti queres vir, ti vente, se ti queres vir, ti vente, que voume a divertir, eu naio cá de Cabo Verde, nos xardíns da miña rúa, non parades de moente, se queres ti vir, ti vente. Se queres partimos xuntas, ahora ven a cara ao mar, dende o Trique a Santo Antonio, sentaremos no quintón, agardando baixo o sol, a patas de doce amor, dende o Trique a Santo Antonio. Para que nos comparan.